O 21 de outubro hai magosto no local del Enjambre. Magosto, como sempre, precedido dun xantar e seguido dun baile. Para reservar praza é preciso facelo canto antes nestas instalacións. A comida está dirixida aos socios, pero tamén poden anotar a acompañantes. A presidenta da Asociación de Xubilados de Chantada animou aos asociados a participar dunha cita ineludible que é a mellor excusa para reunirse de novo. É o magosto, como todos os anos, que o faremos o día 21, porque así a xente aproveita de vir á feira máis de comer ali. A que cae? O 21. Ah, pero o sábado? Sábado, sí, é sábado. Como ven a facer o viadilla. Entonces, o precio van ser 15 euros, como sempre. E depois, a continuación, habrá un músico, como sempre, e o baile. Ademais do baile, como sabedes, estímolo sempre todos os jueves, sábados, domingos e festivos. A ginásia xa volveu a empezar, que empezou o día 1º de setembro, porque o mes de agosto estuvera de vacacións. A ginásia todos os martes e todos os jueves. De momento non temos máis nada que dicir, porque igual hai algunha sorpresa, pero eso é sorpresa. Mentre non afagamos non digo nada. Hai que ser prudente. Teño medo que despois non me salga a cousa. As castañas adiantáronse este ano e xa se pode facer coincidir esta cita coa visita mensual do músico habitual da casa. O 21 ven o Suso e depois seguiremos todo unha vez ao mes. Vale, entón xa teñen que ir reservando prazas persoas que queiran asistir, que poden ser socios e non socios tamén. Regularmente isto é para os socios. O que pasa que se os socios teñen algún familiar na casa e queren que veñan con eles, poden o traer. Outra cousa tamén, que os socios, bueno, que veña a comida, pode traer, se quere traer, por exemplo, hai xente que ao terminar de comer gusta unha copa de aguardiente de ervas, por poñer un exemplo, que supoño que poña o viadilla, pero, bueno, quen dice eso, dice un postre, dice calquera cousa. O que queira traer algo para a mesa deles, sin inconveniente ningún, cada un que traiga o que queira. A directiva del Enjambre ten aberta unha campaña para facerse socios antes de rematar o ano. A promoción inclúe estes 3 meses gratis.